Son David Octoi, son un muralista encargado de facer este proxecto. Forma parte dunha serie de murais que estamos xestionando desde Bella Escola aquí en Pontecesures, onde se pon en valor o patrimonio histórico de Pontecesures. Facer unha sinerxia entre dous temas moi importantes para Pontecesures. Por unha banda, o patrimonio local e cultural e por outra parte o componente medioambiental. E o que buscábamos con este mural era un pouco cubrir, entre comillas, as eivas que presentamos no centro urbano, que é a ausencia de zonas verdes. Por outro lado, tamén queríamos trasladar o centro urbano da vila, darlle un componente de compromiso medioambiental, uns murais que teñan un trasfondo medioambiental, que neste caso é o uso de pinturas fotocatalíticas. E é unha pintura que absorbe diferentes componentes dos gases de efecto invernadoiro, non? O dióxido de carbono, monóxido de carbono, óxidos nitrosos. Que non sustitúe, pero equivale á plantación de 120 árbores. Pois ademais de ofrecer esta imaxe en recordo aos oficios tradicionais daqui de Pontecesures, pois está facendo un efecto antipolución a favor do medio ambiente. O mural está impresionante. Un mural estupendo. Espectacular, maravilloso. Este mural encántame. Bonito, bonito, bonito. O pintor daba gusto velo pintalo. O chico este, Dr. Toi, ten un carácter moi bonito. Moi bonito, mas moi ben. Todo o mundo que ven comprar ao mercado encanta este mural. Ou non teñen ollos na cara. Este mural fai xustiza á vila de Cesures, é verdade. Gustalle moitísimo a xente, di que representa todo o que realmente foi esa feira. Este mural aúna, por unha banda, a nosa cultura mariñeira a través das patifas e dos baleiros. As patifas, podemos ver os baleiros, podemos ver os barcos tradicionais, as dornas, o entorno fluvial de Pontecesures, co seu mercado e os oficios tradicionais. Reflejou todo o que se facía aquí. Os desembarcos do peixe, as básculas antiguas, as patifas, os baleiros, as redes, todo. Estes oficios onde chegaba o peixe aquí ao mercado fluvial e as patifas eran as encargadas da distribución do peixe, do marisco, polas vilas, polas aldeas cercanas. En ocasións a 10-15 km de distancia a pé ou en burro, para vender o peixe e sacar, uns pequenos ingresos para poder manter as familias en tempos moi difíciles. Refleja o que é a vida de Pontecesures e da xente que viveu e vive en Pontecesures. Nós vimos nunha familia toda de patifas, miña nai é patifa, súa nai era. Son as mulleres que vendían peixe antiguamente, que se collía aquí e iban a vender polas aldeas. Seu pai era baleiro, meu abuelo, meu pai era baleiro. É un oficio que moitas familias de aquí viviron en primeira persona, pero que nesta nova xeración xa se perdeu. É unha forma de recordo, de homenaxe. Coas embarcacións dos baleiros, que son os pescadores tradicional de Lamprea, propios do noso río Ulla, que utilizan a técnica do balo, que aínda hoxe se mantén. O río, as patifas e os baleiros son un dos componentes patrimoniais máis importantes de Pontecesures. Significa un pouco o que foi a historia do noso pobo, e a xente se dedicaba a eso, a traballar o mar, as vellas que vivían aquí na plaza. É moi representativo. Todo o mundo que ven comprar comenta o bonito que quedou o mural, tanto este como o do coche. E o do coche de pedra lle chama moitísimo a atención o mural que está feito co cartel da antigua feira do automóvil. Quedou reflexado o que foi a primeira liña de ferrocarril de Galicia, Cornes Carril, que ao seu paso por Pontecesures. O ferrocarril tivo unha trascendencia moi importante para a nosa vila, que sempre estuvo significada polo seu componente industrial, comercial, pola súa iniciativa, digamos, económica e financiera. E por outra banda, un dos fitos máis importantes do noso concello, que foi a celebración das primeiras feiras do automóvil de ocasión do Estado español. Pasaba xente por aí a montón, onde vai esta xuventud? Sentáronse todos no mural, cheo, deben ser 100 personas, polo menos, unha fora a mirar. Oxe, a alcaldesa dixo que eran 200. Fíjate, eu tiña contado 100, eran 200.